atravesa de soidade a sangrar como un cristal. Non hai razón para proseguir no corazón, un amargo ardor que vive, que puidera ser río voltar. Estopar en relámpagos abrir unha eira de aire coas mans, que puidera non ser nin sentir. Hasta luego. Non sei, mellor. Así. Debíades escoller mellor a clientela. Corta, sí. Bueno, mellor non. Ti es moi importante para min. Estou a gusto contigo e tal, e a ela non lle importa. Mira que riquiña. Namoreime dela, que lle vou facer? Quero vos as dúas. Non teño por que renunciar a ninguna. Becky, por favor. Tens que entendelo. Non estou de broma. Paga un pouco de ceo, saímos a algún sitio. Pide unha pizza mellor. Fernando falou comigo. Quéreme levar na lista para a executiva. Mira que ben. Confía en que podo conseguir apoios, pero non sei. Ao mellor convenme manterme a marcha ata despois do congreso, polas eleccións. Claro. A xuntanza hoxe estivo movida. Cando estábamos discutindo a política agraria, a Patricia deulle pola teima de sempre. É que é tan agresiva que bota para atrás. E cal é a teima de sempre? A representación feminina. Eu estou de acordo co asunto da igualdade, pero neste momento é preferible preservar os equilibrios internos. Iso pensáchelo ti soiño. Que queres dicir? Eu pasei ben o día. Pido logo a especial, ou? Sete con 40. Nunca vin ollos máis bonitos. Se tes tempo, convídate a tomar algo. Pois non yo teño, non. Ningún tempo. Ai, déixeme. Está visto que non podo vivir sin vostede, tía Davinia. Pero non terá nada mellor que facer. Claro. Con iso se justifica todo e acabouse. Ala. Aquí hai xente e non quero que lles meta medo. Ai, déxeme, Mire, como quedes en traballo pola súa culpa, chama un espiritista ou un meigo, xa verá. Que muller. Mira.
Curso de calceta. Xoves de 17 a 19 horas. É que ha de ter de mal oír nada, pero non teño tempo, ou non o ve. Con quen falabas? Non falaba. Gústame cantar mentres traballo. Basta apuntar. Non yo creo. Non me queda tempo para nada. Pois non che viría mal. Nese corpo que tes, onde vas a toparte roupas e non a faz a medida. Pois tamén ten razón. Pois apúntate. Veña. Eu quero facer un xersei. Pois terás que coller unhas agullas extra grandes. E hainas? Quero que teña moitas cores. Verde, rosa, e unhas folliñas aquí cerca do elástico. Podo. Sí, pasa. É aquí o curso de calceta. Filla, colle esa cadeira e senta. É que saindo do traballo un pouco tarde. Chámome Rebeca. Eu, Anxos. Eu, Elvira. Aquí Matilde vai facer un xersei cheo de cores con unhas floriñas por aquí. Sí. E ti que queres facer? Eu quero calcetar, pero non sei o que. Supuxen que mo dirían aquí. Unha chaquetiña ou algo. Tamén podes calcetar, ainda que non fagas nada. Eu antes facíao. Íame moi ben para calmar os nervios. E cando estaba triste. Agora de andar limpando de casa en casa xa non me queda tempo nin para poñerme triste. Ai, terei que buscarche outra cadeira máis axeitada, para que sentes ben ese que o que Deus che apañou, muller. O médico díxome que non estou gorda, que é a miña constitución. É vos cousa de familia. Ti non falas moito, Luz, non? A min gustame escoitar. A vida ensinoume que se aprende máis escoitando que falando. E que se non hai nada bo que dicir é mellor calar. Vai ser así todos os días. Só os xoves. O curso de 5 a 7. Tardo que me leve chegar a casa. Non terás nada mellor que facer. Terei. Ou non, depende. Como nos sobran os cartos, gástalos en agullas e kilos de nada. Nada de kilos, son unhas madeixiñas. Vou facer un xersei. Xa verás que cousa máis bonita. Que me comodemos e te entendo. E que me acabas coa paciencia. Non terás nada mellor que facer que andar a coser. Xa fago de abondo. E non é coser, xa cho dixen. É calcetar. Se te portas ben, fagoche un gorro e unhas uvas para tornarelo frío. Tráeme viño. Iso nada. Esta vai por conta da empresa. É un prazer facer negocios con clientes tan importantes. Polo negocio e polo barco. Non quero. Queres estar. Estás convidada. Así que pon a mellor cara que tes, se non queres que che revire.
Entón, que estás contento co barco? Sobre todo meu pai. Os cartos son che del. Eu se lle fago o que me pide e gasto. Es un fenómeno. E ti como te chamas? Angustias. Angustias. Para a angustia que traio eu, e faime falta un alivio urxentemente. E logo, que clase de alivio? Ese que ti creo que sabes facer de maravilla. Ti mandas. Que mala cara. Por que non botas desa crema que che comprei para as olleiras? Antes de que se che derrame esa pel tan linda que tes. Agora non teño tempo, mamá. Nunca o tes. Mira para aí. Ti crees que ese xeito de vestir? Amáñate un pouco, E para qué? Non fago máis que ir da casa ao súper e do súper a casa. A min iso non mo contes. Traballas aí contra a miña vontade. É contra a miña, pero xa me dirás que fago. Ti mereces outra cousa. Aprende a vivir dese corpo que Deus che regalou. Non teño vocación de puta. Fala ben, non digas iso nin de broma. Ti nunca calcetaches? Saca de aí. Non me entreteña, que teño moito traballo. Ou non o ve? Non fai falta que mo diga. Xa sei que non me queda ben. Pero gústame a roupa de cores. Matilde, con quen fala? Con ninguén. Gústame cantar cando traballo. Hombre, ainda me vai buscar un problema. Mire, non me rompa a cabeza, Matilde. Déxeme tranquila, Se me vai estragar a casa, avíseme, busco alguén que faga as cousas con máis xeito. Que muller. Contróleseme un pouco, Pois si, mire, prefiro. Bóteseme fora. Iso. Que suplicio de muller, por Dios. Hoxe non hai moitos clientes. Deixaos estar. Non quero que se vaya a arruinar a empresa porque un día traballemos algo menos. Onte cando saín era noite pecha. Tivemos que facer inventario e dernos as tantas. Pero a xefa marchou antes, non? Como adiviñaches? Cousas da vida. Hoxe non hai inventario. Se queres despois podemos ir picar algo. Aquí vides a traballar, non os contos. Ti atende o que estás, e ti volve a caixa. Que este non te me engallole con andrómenas. Entre empregados non se permiten as relacións. Non son amiga de avisar as cousas dúas veces. Pitusa. Axúdame, Madre do Ceo. Dame forza. Xa sabes que non me importa sufrir, que máis sufriches ti cando che mataron o teu fillo. Deixo ali a roupa. Necesito para mañá. Irei cando o noso Señor me chame. Pero antes quero deixar neste mundo algo bo de min. Deixa de pasar, por favor, quitade do medio. Que pasou? O que tiña que pasar. As drogas son mala cousa. Por min, que se droguen se queren. Drogase para aturar esta merda. Esta merda davos de comer a todas. E a ti non che queda outra que aturarlas en drogas. Oíchesme? E logo, eu son diferente ás outras. Ela miña filla. E faz o que eu che digo. Ti quieta aquí. E nin te me movas. A vida é unha chea de cousas que quedan atrás. E outras sempre están diante e nunca das chegado a elas.
Algúnas mulleres non teñen tempo a deixar cousas atrás nin a telas diante. Chegalles coas de cada día. Despois de 20 anos, os meus soños non vos son máis ca fume. Eu non sei de que te queixas. Tes un bo traballo, un home que te quere, unha casa, diñeiro. Se queres, pídenos algo. Podemos prestarche un anaco do que precises. A min veme moi ben este xersei. Como nunca podo comprar a roupa que me gusta, a desas tendas de talles grandes non se me axeita, é tan fea. Para faceren esa roupa explotan nenas e mulleres de todo o mundo. Métenas en talleres clandestinos e non as deixan sair nunca. Non sei como se consenten esas cousas. Conséntese todo. A outras mulleres tamén as explotan todos os días do ano e ninguén di nada. Así funciona o capitalismo. Para que nos poidamos vestir ben, outras teñen que andar espidas. Mira para a pequena, calquera diría que é parva. A máis de unha ben que lle gusta ser parva. Iso tamén mo di a min a miña tía Davinia. Ela presume de que nunca se deixou pisar. Quen? A tía Davinia. Ainda non vos falei dela, claro. Hai días que me mate esta cadeira. Pero non será a cadeira o que me mate. Que queres dicir? Unha non morre por unhas dores no cu, ou? Non. Hai nas ben peores. Sobre todo as que non se notan o primeiro. Ti sabes desa? Todas sabemos. A min é o que máis medo me dá. A dor. A morte nada, mira ti. Ten que ser un descanso. Botarse a dormir e non ter que madrugar máis. Tamén non teño pensado. Pero o día seguinte ergueste e segues para diante ainda que non queiras. A ninguén lle gusta morrer. Sí, que é o instinto. Algo tira de nós para seguir vivas. Fixo nos Deus así, que se lle vai facer. Non creo que Deus fose tan cruel. Non blasfemes, santa. Por que non quixeches que Anxos te levase no coche? Porque xa levaba a Rebeca, que ia dar voltas comigo. Cuidaches ti, porque este paso non darás chegado onde teñas que chegar. Non te preocupes, ninguén espera por min. Teño todo o tempo do mundo. É curiosa a historia de Matilde coa tía esa, Davinia. Nunca oiches falar de aparicións? Non fai falta creer nos espíritos para saber que hai xente convencida que se comunica cos mortos. Xa, pero non falo diso. Matilde comunícase cunha muller á que nunca coñeceu, que ninguén sabe como morreu. Tanto segredo ten que agocharon a historia de sufrimento. Ocorrelles a moitas mulleres. Claro, porque sempre nos aprenderon a sufrir e calar. Xa irá sendo hora de que comecemos a desaprender. Se cadra necesitamos apoiarnos entre nosotras. E cos homes, que tampouco se dan enfrontado a que nos explota. O problema está na explotación. Algúnas podes evitar que vos humillen para sobrevivir. Outras non tanto. Ter desafogo económico non evita as frustracións. Non, pero non telo aínda se evita menos. Éme tarde. Miña nai estará chamando a todos os hospitais e a policía. Ves? Esa é a miña primeira meta. Liberarme de miña nai e do mundo que quere para min. Ui, iso é o máis difícil. Non o sabes ti ben. Encántame falar contigo. Alégrome de estar nese curso. Eu. Ata logo. Adeus. Se mo chegan a dicir antes de coñecerte, non o creo. Eu namorado dunha... Dunha puta. Non me gusta esa palabra, non casa contigo, coa túa dozura. Págasme pola miña dozura. Porque ti és especial. Sei cando unha muller é sincera comigo. Xa. Veña, por que non ves cando a min e deixas esta vida para que non estás feita? Ninguén está feito para esta vida. Pero a min só me importas ti. Acabouse o tempo. Se quero, podo mercar a noite enteira. Teño clientes a esperar por min. Bos días.
será do meu talle? Non, é o máis grande que teño. E non me valerá. Señora, vostede de verdad pensa que lle pode valer eso? Ten algún problema na vista? Pasalle algo? Xa, claro. Perdoe, Deixe, xa o pollo eu. Deixe. Por aquí. Póñasele fora. Así me gusta. Que brille ben cando veñan a vela. María Purísima, que medo me meteu. Igual a levan para a catedral ou para o museo. Sei que é do século XVIII e ten moito valor artístico. Como que igual a levan? A miña virxe non sai daqui. Non lles vas deixar que a leven, verdade? Elvira, que non é túa que é da parroquia. Pero eu levo toda a vida cuidando dela. E a nós viranos ben o diñeiro que nos dean. Sei que vale un mundo. Virenes ben o diñeiro que nos dean. A día leva viralle ben a él. Eu antes cosía por fora e tiña moi boas clientes, pero a viren as tendas esas acabou o chollo. Cada vez que vía unha, entrábame ganas de ir pola noite a facer un farrapo con toda esa roupa que non valía para nada. Ai, mira, como a tía Davinia. Armoume unha boa porque sei que me deixei soballar polo da tenda. En que ano dis que morreu? Ui, déixame pensar. Pois tiña miña nai... Debeu ser polo ano 49, pero non me fagas moito caso, Que? Que vos parece a miña chaquetiña? Moi ben. Cando a leves máis feita, probocha eu. A tía Davinia ten razón. Pero eu non vos vallo para me encarar coa xente. Faremos todas. Pero calamos e deixamos pasar. Así os pesos lévanse mellor. Ninguén nos vai sacar do río. Como din os vellos, é lei de vida. Non dixo nada, é che lei dos homes. Pois será dos ricos, porque o meu nunca fixo ningunha lei. E tamén pasa as súas. Nos outras sufrimos o dobre. Por pobres e por mulleres. Pois mira, dúas eu e un o Manuel xa son 3. Por máis voltas que lle dou, non o podo quitar da cabeza. É que teño aquí no peito como un peso. Se se me levan a miña virxe, morro coa pena. Temos que atopar a maneira de impedilo. Ese cura debía ser máis considerado. Non ten entrañas ou... Habería que ir falar con el. Anxos é abogada. Eu non trato con curas. Pois facer unha coleta entre os veciños ou algo así, que sei eu. E para que? Ninguén lle vai levar a contrario ao cura. Pois non vexo que se pode facer. Roubala. Que dis? Non falas en serio. Nós estamos moito mellor que as que andan alo embaixo na rúa. Polo menos a Maruxa non nos trata tan mal. Outras van forzadas aos clubs. Ou engánanas para traeren aquí. A nos ninguén nos obriga, claro. A ti deron xa lexir traballo e escolliches puta, que era o máis bonito. Xa saiu a lista de sempre. Pois Maribí ten razón, que outro día vi. Maribí, ven. Trátanos tan ben que cada vez que aparece calamos todas como a putas. Hai moito que chegaches. Estivente chamando para dicirche que non viña a cear, pero non colliches. Non te preocupes. Unha noite máis ou menos non fai palleiro. Teño moito apuro esta temporada, estamos nun momento crucial. Xa, o teu partido. O noso partido. Se non me engano, tías da Executiva Comarcal, da Comisión da Muller e de non sei cantas... Para. Esta noite non me apetece falar do partido. Se non vou moito últimamente é porque non me motiva a discutir as mesmas parvadas de sempre cos mesmos de sempre. Abúrreme. É que un partido é unha cousa seria, non che é unha festa. Pois eu sempre crin que tiña que ser unha festa. A que íamos celebrar no ceo o outro día de tomalo por asalto. Non o lembras? Eran outros tempos. Non me viñas agora con contos vellos. Non che é tan bello o conto. E máis para ti parece que pasou un século. Éramos estudantes, queríamos papar o mundo.
E non facíamos máis que apoiar unha candidatura ao reitorado. E perdemos. Claro que perdemos. Non sabes canto perdemos. O problema é que eu sigo querendo papá no mundo. Daquela sentía que non estaba soa. Agora non teño tan claro. Que estabas facendo? No curso de calceta coñecín unha persoa, chamase Davinia. Non sei que fai unha muller que mate nun curso de calceta. Mira a maneira de lle dar bocados ao mundo. Por xa non hai cousa máis importante que o saco ese. Eu xa sei, xa cho dixen. Non che gusta? Gústame dormir. Mañá é día de garabullos, ninguén vai ir á obra por mí. Oiches, Manuel, ti lembra o que che teño contado a tía Davinia? Que che pasa? Que vai pasar? Lembra o que che digo ou non? A tía Davinia era unha tola, deixa estar. Non sei a que venes a lería agora. Así que licenciada en Económicas. Sí, e tamén quero facer o doutoramento. Ah, que ben. Os estudos son importantes, claro. Pero hoxe o mercado exixe outros méritos. Para ese traballo, a boa presenza tamén é moi importante. Para xerente? Non, ese traballo xa ten dono. Non, para secretaria. Unha muller atractiva fai na vida máis agradable. A ti atractivo non che falta. Pero terías que mellorar un pouco o teu aspecto. Xa, o que pasa é que eu Ben, penso... a min xa é suficiente. Foi un auténtico placer. En canto se decida algo, xa recibirás unha chamada. Este hoxe volve contento. Di que a muller non lle chupa como a min. E ti orgullosa de lle gañar esa competición. Na casa faino por obriga e aquí por diversión. Prefiro esta parte. Pois esta parte é só unha parte da outra parte, guapa. A ver, puta lista. Ti crees que és mellor que as outras, ou? Pois abre esas pernas como a todas. Sei ben o que andas. A bella mandoume seguir os pasos. Que crees que pensarán as túas amigas se saben que saes desta merda de sitio? Non tes nada que ver con elas. Sodes de mundos diferentes e se me segues fodendo vou echantolles que és puta. Escóntame ben, merdenta. Métete nas miñas cousas e saís deste barco os pés por diante. Entendíchesme? Que se me entendiches. Asmas pagar. Andan con ollo, non chas vai a cobrar con intereses. Que fas neste antro estas horas? Co ben que estarías nunha casa, deitada no sofá mirando a tele, ou facendo iso que tanto me gusta. Coñeces a miña tarifa? És o toxo máis doce que coñezo. Casa comigo. Se che dixen que non. Son teimudo. Teño tempo para convencerte. O meu tempo vale cartos. Bendígavos Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo. Amén. Podedes ir en paz. Damos gracias a Deus.
Hai que vixiar que emprenda as candeas en botar diñeiro. Así non hai quen calle un peso. Oiu, non se fixou na pitusa. E logo, en que me había fixar? Non lle vi un ollo morado e a cara toda lancada. É que, Elvira, caería ou levaría un golpe, non che parece? Non me parece. Non che parece, moi ben. E logo, que che parece? A ver. Que foi o home. Non digas estupideces. É dos que máis axudan na parroquia. É un home honrado e ti calúmnialo. Ese é un pecado moi grave, sabes? Máis pecado será baterlle a muller, digo eu, que non vexo eu como se puido mancar ela soa. Pois sería limpando, eu que sei. Se ve que vostede non limpou na vida aún. Mira, Elvira, teño cousas máis importantes que facer, sabes? É mellor que non vayas por aí con eses contos, eh? Xa non temos moita xente na parroquia como para andalos escorrentando. Claro que quero deixalo como a todas, pero nin teño estudos, nin onde vivir, nin sei o que traballar fora do barrio. A miña casa é pequena e pobre, pero podo compartila contigo. Non sabes como te agradezo. Pero non sei facer nada, de algo teria que vivir. Onde ia topar un traballo. Non me fales de atopar traballo. Non entendo como unha nai pode meter unha filla a traballar de... De puta. Algúnas palabras hai que dicilas coa boca ben chea para notar o que pesan. De puta. Desde os 14 anos. Pero non sabe máis. Fora do seu mundo só coñece a vida pola tele e polas revistas. A min pasaba o mesmo ata que vos atopei. Algúnas nais parece que naceron para tirar contra as fillas. E que para min son a xefa. Ben merece que a odies. Merecen máis os clientes que pagan para se sentiren poderosos. Somos como cachos de carne. Non todos os homes son iguais. O meu Manuel é unha besta, pero eu sei que me quere. Hai vos de todo nesta vida. Sen ir máis lonxe, onte vin a pitusa na igrexa. A pobriña tiña a cara toda marcada. Estou segura de que lleva a tu home. Dixenlle do Serafín, pero el non quere saber nada do conto. Os homes protéxense entre eles. Alguén lles tería que dicir o pouco que valen. Eu teño un cliente que quere retirarme, para que lle faga de puta todo o día pola cara. Xente así non merece vivir. Estiven investigando na biblioteca e por internet. Ao parecer, Davinia matou un señorito que violara a unha tal Asunción Torres Pena. Asunción? A tola. A min chamábame Davinia cando me vía. E a mamá e a avó non me deixaban falar con ela. Pois vingouna coas súas mans e despois afogouse no río antes de que a linchasen os homes da aldea. Iso sí que é sentido da xustiza. Ai, miña pobre. Non sei por que nunca mo contaron. Moitas mulleres pensan que o silencio cura todo. E non vos é por aí, non. Mira que despreciei por me dar a roncha. Pobriña, non debía mirarme a cara. Eu teño unha idea para honrar ben honrada a memoria de Davinia. Que queres dicir? É algo complicada. Non o terá do meu talle? Señora, cantas veces lle teño que decir que non o teño máis grande? Pero se cadra ten algún que me sirva. Estou lle dicindo que non o hai máis grande. A ver, mire o ben. Vostede pensa que lle pode valer? O mellor pode conseguirme un igual do tamaño axeitado. Xa, mire, vamos falar claro, vale? Este é un tamaño moi axeitado. Todo o que hai aquí é axeitadísimo. É vostede a que non ten un tamaño axeitado. Moi ben. Se así lle parece. É unha carta anónima. Queren que marche da parroquia. Din que esnaquizarán a imaxe e se dou parte. Imagina que traxedia. Deus noso Señor nos libre dese pecado. Co diñeiro que vale. Sei que os da universidade levaban anos detrás dela. Os cartos non son o máis importante. Non, muller, claro que non, como van ser. En fin, non llo podemos dicir a ninguén. Se oes comentar algo, o que sexa, contasmo. Temos que superar esta desgraza xuntos. A Virxe da Soidade necesítanos. Hoxe volvín ver a pitusa. Elvira, por favor, que temos problemas máis importantes. Céntrateme.
verdade, Seguridade Social tedes dereitos. Non como agora. Sí o sí. Como teñamos que pagar iso non nos queda para mandar tocar un cego. Pero tedes que legalizar a vosa situación. Claro que nos axudaría. A xente non quere ir falar disto, pero nós facemos un traballo digno. Claro que sí. Sí, dignísimo. Non lle facades caso a esta puta resentida. Veis a falar. Debedes opinar todas. Ese tan digno porque non o facedes vos? Seguro que tiñades clientes. Non insultes a rapazas, que só viñeron para axudar. A vosa situación melloraría. Melloraría se non houvese cabróns entrando por esa porta. Pero cho que hai. Eu creo que isto só vale para sacarnos os cartos e facer duns cantos fillos de puta uns empresarios dignos e respetables. Noso señor terábolo en conta na outra vida. A mí miñacheme mellor nesta. E as demais tamén. Bueno, eu marcho. Que o Manuel hoxe vai cear rancho en frío. Ata logo, Elvira. Ata logo, guiño. Ata logo, Elvira. Chao. Eu ainda quedo manaco. Queres que che prepare algo? Non, senta aí, que xa vou. Aquí estarás ben atendida, xa verás. Luz, non se che fará un pouco tarde, non? Non che dixen que ninguén espera por mí? Ata mañá, Matilde. Chao. Non me apetece ir para casa. Oír a miña nai coa alegría de sempre. Está unha noite deliciosa. Podemos ir cear algo por aí e despois tomar unha copa. Ou dúas? Os que queiramos. E bailamos? Bailamos. Por onde empezamos? Polo mellor restaurante. Viña. Pero escolles ti. Cando chegaron as análisis e o médico me dixo que tiña, puxen a argallar no curso de calceta. Foi o mellor que fixen na miña vida. Agora xa podo marchar tranquila. Se o noso señor non está, seguro que a miña vixe da soidade, sí. Mas non será como dormir sen parar. Prométeme que me coidaredes dela, sí? Claro que cho prometo. Non volver á igrexa ata que non desapareza Serafín. Por desalmado. Quixeron moito, sabías? Hai moitos anos, cando eu chera unha mociña, eu pensaba que el tamén me quería a mí. Pero non era certo. Mentíame. Mentíame todos os días. Mentiume sempre. Cando souben que quedara preñada, quixen ter aquel fillo. De parva de min pensaba que empezaba unha nova vida con Serafín. Pero el obrigoume a desfacelo. Mandoume un médico amigo seu. Obrigoume. Eu non quería. A súa reputación era o máis importante. O seu honor. Máis importante que a min. Fonche tan inocente. Eu non quería que o botasen da parroquia se se coñecía que ia ter un fillo. Antes, preferiu derramar-me a vida. Sabes cantas veces teño pensado interrompelo nos seus sermóns para
lles anunciar aos seus fiéis quen é ese home que lles fala como se fose noso Señor. E debera telo feito, pero nunca me atreví. E como que seguiches indo á igrexa a traballar? Decidín condenalo a que me vise todos os días para que lembrase a súa maldade. Me fervo sangue cada vez que o teño diante. E xa ves ti, el tan fachendoso como se fose puro e bo. Fillo de puta. Todos estes anos rillei a miña dor sen ter con quen compartila. Ata que chegastes vos como un regalo do ceo. Díxome o día que me contou que estaba mala. Pero non pensei que correra todo tan axiña. Quen leva a Virxe? Levo eu. Xa teño no coche. Non podemos devolvela mentres estea el. Pediume que lle prometera. Teño unhas compañeiras de facultade que colaboran cunha casa de acollidas. Non. Non son unha bella para ir a un asilo. Temos que seguir véndonos todas. Extraño. Pero esa tristeza, mira a ti, fai que me sinta viva. Non sei por que che conto todas estas cousas. A ti chegache ben coas túas. Gústame oírte. Se non chega a morrer, o mellor xe non estaba aquí. Tiña decidido. Pero non sei se o destino ou que, pero de puta non dou saído. Tes esa clienta que te quere. Que me queren exclusiva, gratis e a tempo completo. Non. Ese non é o meu soño. Eu tería que pagar máis diñeiro do que poderei gañar nunca. Pola débeda. A débeda. Ten que haber outra maneira. Sube. Non será xamón outra vez. Me fodas, me sair polos ollos. Non soportades que vos discutamos os vosos maravillosos privilexios. Os que se ensinan non, os ocultos. Aqueles aos que non estades dispostos a renunciar. Credes que con saber cociñar ou pasar o ferro xa está todo resolto. Home, se consideramos que vos levou a aprender miles de anos, o mérito tamén debeu prescribir. Gusta vos presumir de homes liberados e adoecedes ante calquera cambio. As referencias persoais sobran. Fala por ti e non nos metas a nós. Por min falo. E iso é o que vos amola, que algunhas de nós falemos en preguntarvos se está ben o que dicimos. Este partido xa non serve para nada. É un instrumento podrecido. Se a vos vos chega, moi ben. Comigo xa non ten nada que ver. Simplemente, dimito.
Deixo o meu cargo e deixo o partido. Creo que as razóns están ben claras. E agora, se me desculpades... Non necesito esa merda. Estou xa. Eu mando. Ah, estabas aí, non te vía. Hai tempo xa que non me ves. Mira, Anxos, non me veñas agora coas túas historias. Teño que rematar un informe para o comité de dirección. Non sei como aguantei tanto tempo. Nin me recoñezo a min mesma. Non me miro no espello para non levar sorpresas. Eu non aprobo o que fixeches. O partido ten os seus ritmos. Non lle podedes pedir que se acomode aos vosos caprichos. Non falaba do partido. Para min é un tema pechado. Non quería xustificar unha decisión moi meditada. Nin tampouco necesitaba a túa aprobación. O outro día demostraches en querelo que os discursos irados serven para pouco. Non te apoiou ningunha compañeira. Se crees que era iso que buscaba, estás ben enganado. Como sempre. Nin todas as mulleres somos iguais, nin temos os mesmos intereses. Pero non falaba diso. E logo de que falabas, Anxos? De ti e de min. De nós. Estamos máis perdidos que o partido, Damián. E ti tampouco, das visto. Que che pasa? Últimamente pareceme que non estás sendo xusta comigo. Non dou entendido por que me atacas. Non me das entendido. Esa é a verdade. Hai tempo que te conformas coas migallas que che tira o partido. Se para ti abonda, a min pareceme ben. Pero non me pidas que te acompañe nesa viaxe. Xa non. Pero por que te pos así comigo? Así como? Con necesidade de encher o baleiro que nos ven separando desde hai tanto tempo. A ti dache pánico enfrontarte á verdade, Damián. Por iso nunca queres falar. Non sabes canta amargura me dá que terminemos así. Pero que estás dicindo? Eu quero te Anxo. Non, Damián, non. Quere a comodidade que eu te ofrezo. Pero xa non me chega. Cuestión de supervivencia. Non me vexo con forza de arrastrarte onde sei que non queres ir. Estás con outro.
queres, maña empezo a buscar piso. Non. Eu non daría soportado esta casa sen ti. E logo non te chamaron de outra empresa? Chamaron, pero non me interesaba o posto de secretaria. Pois recomendeite eu personalmente. Era o tal para ti. Unha pena. O soldo non era para matarse. Ben, xa coñezo o teu currículo. Así que podemos falar de outras cousas. Que che parece se quedamos para tomar un café con máis vagar? Pareceme mal. Eu vin aquí a unha entrevista por un traballo porque quero estar ben cualificada. Cualificada estás. Pero este traballo non che convén. Iso terei que decidir eu. A xefa é unha muller. Non lle vai gustar ter unha preciosidade como a ti a facerlle competencia. Cousa de mulleres que lle queres. Esquece este traballo. Teño un posto de entrevistadora na miña empresa. Para ti. Con eses ollazos quedarías preciosa detrás dunha mesa. Por favor, dígame o seu nome. Quero presentar unha queixa. A ver, bonita. Ofrézoche un bo traballo con posibilidades de ascenso só a cambio dunha pouca atención personalizada. Cal é a parte que non entendes? Se non me dá o seu nome, conseguirei no de outra maneira. Non che vou dar. Xosé Barroso. Pero podes chamarme Pepe. Espero a tua resposta. Ai, tía Davinia. Ve como cando o necesito nunca ven. Extrañolle máis as rapazas. Tamén lle chaman tía Davinia, sabe? Moi ben. Pois non veña. Total. Deixe que xa... Por que non sentas aquí ao meu lado? O trato personalizado non vai incluído no prezo. E a consulta psicolóxica tampouco. Por que me tratas así? Non me porto ben contigo. Sabes que me sobran os cartos para pagar as mulleres que eu desexe. Por que crees que sempre veño onde a ti? Non che dixen que me importase. Non me crees cando che digo que te amo. E iso faime sufrir moito. Póñome mal ao pensar que estás con outros homes ou que fas con eles. Nada do que fago é por gusto. Por iso quero que deixes esta vida de sufrimento. Aproveita a túa oportunidade. Que me ofreces? Teño un traballo. Eu tamén. Son enxeñeiro naval, fago barcos. Barcos? E como os fas tiso? Non, muller, deseños para unha empresa. Reviso o proceso de fabricación e, se hai algún cliente importante, encárgome da venda. Tamén teño unha casa que seguro que che encantaría. E cartos. Bastantes. E que tería que facer eu? Nada. Non terías que facer nada. Só deixar que eu coide de ti. Teño que pensalo. Se é por Maruxa, non teñas medo. Os cartos curano todo. Xa. Tes que marchar. Ti aquí? Se non se ven ben. Non, non sabe se ben que me ven.
Cantas veces che teño dito que non peche da porta? A ti que che pasa hoxe? Non me atopo ben. Pois tomas unha aspirina e xa me estás baixando, que hoxe hai chollo embute, arreando. Non fai falta que me berres. A min ti non me enganas. Como saiba que andas por fora ou ofrecéndote por aí, caeche tan malleira que non hai quen te saque da cama en 2 meses. Que non ando por fora. Coñezo ben este negocio e as súas normas. Eu digo iso, e xa te avisei. Non poñas nervioso o ruso. Deixa, rapaza. Non tente lo demo. Xa vou grande para que me digan o que teño que facer. Se non traballas, terei que lles vender o negocio. E igual vas ti no paquete. Así que fai o que che mando, que para iso son túa nai. Eu non teño nai desde os 14 anos. Quero verte abaixo antes de que me pese non partirche esa cariña de moneca parva. Roubar candeas é pecado. Non cando é por unha boa causa. Mañá fai un mes que morreu. A ela gustaríalle celebralo cunha festa. Escoita. Ti sabes calcetar? E esta? Ana, unha compañeira de facultade. Non sei por onde andará agora. Perdínlle a pista e tempo. Seicho eu e a miña xefa. Unha tirana con todas as letras. Non me digas. Para Ana éramos che todas un fato de reformistas. Pouco menos que traidoras ás causas da revolución e da muller. A xente cambiache moito. Menos do que pensas. E a outra é Bea, a miña mellor amiga. Terminou a carreira e marchou coñecer mundo. O último que souben dela é que andaba por Edimburgo traballando en proxectos de economía alternativa. Extraño. Gustaríame atopala e falar con ela que me contara cousas, non sei, contarlle eu. E por que non a buscas? Primeiro debería buscarme a min mesma, non te parece? Se cadra, non sei. Esta é Anxos que coñezo eu e a min gústame. Síntome tan baleira. Sinto que non dei feito nada na vida. Non é certo. Mesmo fixemos cousas xuntas, mira pro curso de calceta. Apenas xogos de nenas. Davinia foi moito máis aló. Arriscou a vida e perdeuna, pero foi xusta e xenerosa. Mañá fai un mes que morreu Elvira. Tamén teríamos que honrar a súa memoria. Damián e máis eu a primeira noite de día que pasamos xuntos. Que par. Que par de que? Que par de que? A xuizo decretou orde de afastamento por malos tratos. Non pode chegarse 200 metros de min. A 200 metros vexo terra debía estar. Filla, que ánimos tras? É unha exageración, pero tampouco lle falta razón. Ou actuamos nosotras ou non lle hai que facer. Mírate a Davinia, que non esperou por ninguén. Temos que aproveitar o seu exemplo. É moita violencia sufrida polas mulleres e nunca hai xustiza para nós. Tamén hai mulleres que maltratan e humillan. E non todos os homes son malos. O problema non é que haxa homes bons ou malos, ou mulleres. O importante son as relacións de poder. Quen ten o poder, para que o usa. Esa é a cuestión. Hai mulleres que explotan a outras e mulleres que se xuntan para que non as exploten. Aí está. Iso da política é un conto, sabes? Hai moita xente a que só lle interesa medrar. Eu xa non creo na política profesional de apariencia que nunca quere mudar nada.
Por iso deixei o partido. Inda que noutras épocas pareceume un instrumento moi útil. Deixáchelo partido. Deixei. Pois mira, casi que che vou dicir que me alegro, ves? E logo non che gustaba que estivera nun partido? Non me pegaba. Rapazas, temos que buscar outro sitio. Este local van a dedicar a baile galego. Podemos ir para a miña casa. Grande, Pois non che me parece mala idea. A miña é moi pequena, senón... Pero vai ser moito estorbo, muller. Podemos quedar noutro sitio. É que agora estou soa na casa. Tamén deixei a Damián. Ai, miña pobre. Debes estar ben triste. Despois de tantos anos... Non creas. Chega un momento en que compre liberarse. A decisión é inevitable, pero non foi agradable, claro. Eu pensaba que non daría vivido sen a súa presenza. Sen a súa voz. Sen aqueles arrepentimentos que parecían tan sinceros. E todo terminaba sempre en choros, en negróns, en golpes. E ao final... Todas podemos vivir sen quen nos fai dano. Non sempre tan doado. É cuestión de vontade, pouco máis. Tamén se necesita forza, Rebeca. Non todas somos iguais, sabes? Iso é certo, cada muller é un mundo. Pero se necesitas algo, xa sabes que non estés aquí, para que faga falta. Agradezo o volver, pero non preciso nada. E ele que vai a buscar cariño ao partido. Só buscar a noutros sitios e non a tardar moito. Damián non me dices. Hola, Luz. Xa te chamo cando estea pedido. Estou a punto de pechar un negocio importantísimo. Que sorte. Non sabía que gustases tanto das boas compañías. No meu traballo teño que tratar con clientes e non todos teñen por que gustarme. Pois xa nos parecemos en algo. Só que a mí non me gusta ningún. Quedaches de pensalo e dicirme algo. Levo días atrás tú e non hai maneira. A ver, dime algo, dame unha oportunidade. Se queres imos de viaxe. Mercoche a casa que che guste o que queiras. Xa pensei. E decidí non ser puta nunca máis, así que acabouse o xogo. Unha non deixa de ser puta cando quere. Pensas que a xente non te coñece ou que? Quen vai crer que te volviches decente da noite para a mañá? A ver, Luz, todos sabemos que matinas outras xogadas, e a min écheme igual, pero hai xente a que se cadra non lle gusta nada. Non sei de que me falas. Non tes elección. Ou eu, ou o cubil ese no que vives. Esquécete de outras opcións. Unha chamada de teléfono miña podería che pechar todas as saídas ao mundo. Pensa ben. Aprendín a non fiarme de ningún home. Por que ia ser diferente contigo? Porque eu son diferente. Por que non ves cear mañá a miña casa? Quero que coñezas o que che ofrezo. Prométoche unha noite especial. Non sei se a Belle de gustar a idea. Por ela non teñas medo. Vou deixar de andar por fora. Quero poñer unha tenda de roupa. Ti estás mal da cabeza ou levaches un golpe. Elixe ti. E de onde pensas sacar os cartos? Porque eu non che dou un peso. As rapazas dime que hai axudas. As rapazas. As rapazas, estou ata o carallo das rapazas, da calceta e da puta que as pariu. Non me fales así. Teño decidido e acabouse. E se non che gusta, tanto me ten. Hoxe recolles e fregas ti. Pero como que frego eu? Por min xa poden criar toxos. Era o que me faltaba, a señora deixa os traballos e quere montar unha tenda. E di que recolla eu, o carallo. E hoxe dormes aquí. Non teño humor para che aturar os ronquidos. Como sigas así non vou parar de bater en ti ata que non te menes. Atrévete. E veremos quen é o que non se menea.
Desembolsa. Gracias. Por que me segues? Non me coñeces. Pasaron tantos anos desde a facultade, a que sí? Xa daquele éramos ben diferentes. Déixame en paz. Espera, Non teño tempo que perder contigo, non me sigas. Vin a Damián sair da librería ben acompañado e supuxen que non estaba de xuntos. Pensei que se cadra ti e máis eu. Por favor. Era o que me faltaba por hoy. Non me amoles al verte. Digoche que me deixes tranquila. Que vas a hacer? Que vas a hacer, eh? Vas me bater? Necesitaba ver a don Serafín. Telo diante de ti, neniña. Que podo ofrecerche? Necesito que me faga un favor moi especial. Dos que só vostede sabe facer. Veño de parte de Elvira. Esta casa debece pola calor dunha muller. Pero non dunha muller calquera, claro. De ti. E se alguén quere comprarche un barco, que ten que facer? Contactar comigo é moi fácil. Temos a empresa no porto onde están os barcos. E se non sempre queda o recurso do móvil, que iso nunca falla. Eu non teño teu móvil. Estás preciosa. Estás máis preciosa que nunca. Creo que nunca te vira tan bonita. Que galante. Díxame. Pero a ver, Luz, que pasa? Para iso paguei a noite inteira, non? Rebeca, non te facía aquí destas horas? Estás guapísima, filla. Ves dunha entrevista de traballo ou que? Non, veño a dar un paseo. Mira que alfombra che comprei para o cuarto. Non creas que me sei moi cara. Estaban de rebaixas e aproveitei. E collín esta outra para o baño. Non é que nos fixera falta, pero estaba baratísima. Case regalada. Gustanche. Son comodísimas. Se queres unhas, cómprochas. Hoxe síntome xenerosa. Ai, collín tamén. Vale, mamá, vale. Fixeches unhas compras maravillosas, pero neste momento non me interesan nada. Que pasa, Rebeca? Mamá, teño que empezar a buscar un piso. Non podo seguir vivindo así. Se non marcho nunca farei o que necesito facer. Afogo. Non podes marchar agora. Non me podes deixar soa, non o soportaría. Ti é o único que teño, non me podes deixar abandonada. Non exaxeres, mamá. Non te deixo abandonada. Necesito vivir a miña vida. Necesito ter a miña casa, mercar as miñas alfombras, manexar a miña soidade. Compartir con outra xente. Xa, con esa amiga túa. Tamén, mamá. Pero Anxos non ten nada que ver. Non vas facer que me sinta culpable. Ten que ser así.
Verémonos igual, pero cando queiramos. Non por obriga. Ti aínda es nova, tamén tes que facer a túa vida. Non entendes nada, Rebeca. Eu xa fago a miña vida. Ti é a miña vida. Estou moi cansa, mamá. Vaya, que oportuno. Diga. Está don Antonio, por favor. Pois non lle está. E a señora tampouco. Vaya. Poderíalle deixar un recado? Sí, claro, podería. Moi ben. Diga. Pois dígalle que chame á parroquia do seu irmán. Don Serafín morreu esta noite de morte repentina. Un infarto. Non me diga, canto yo sinto, Pois xa lle deixo unha nota, sí? Moitas grazas. Nada. Así que eras ti. Ai, tía Davinia. Non lle somos nada. André, mírame o prezo disto, fai o favor. Un comité. Gracias. Imbécil. 36,12. Este viño eche moi bo. Non é fácil de atopar. Vou ter que pasar por aquí máis a miúdo. Así tamén aleo a vista con tanta beleza. Que pel tan suave. Non se che ocurra volverme a tocar. Non parece da caixeira dun supermercado de barrio. O mellor non che apetece botar toda a vida pegada a esa caixa. Tes cara de inteligente. Como non hai tardar en volver se cambias de parecer dismo. Barroso. Que milagre ti por aquí. Xa ves. Hola. Por fin te localizo. Necesito que nos vexamos. Por que o extraño? Non o entendo. Debería sentirme liberada, pero non é ao revés. Síntome peor des que o deixei. Non pode ser. Isto é absurdo. Perdóame. Perdóame. És tan boa. Non teño dereito ningún a facerche mal. Non teño nada que perdoarche. Xa son maior. Non me trates ti tamén como a unha nena parva. Tens razón. As miñas contas debo as cerrar eu soa. Ninguén debe pagar por elas. Menos ti. É a miña mellor amiga des que veas da ECEU. Sería un engano seguir con este conto. Non podo cometer o mesmo erro eternamente. Isto non podía durar. Eu faría o posible para que funcionase. Pero non chega coa vontade dunha soa. Sinto tanto. Mañá quedei de ir mirar un piso para alugar. Se queres, vou contigo. Queres? Grazas. Grazas. Pode bailar un fandango cunha perna soa. Eu penso poñer a tenda e acabouse. Quedades todas contratadas para calcetar a roupa que me veñan a encargar. Xa me botarás unha man cos papéis, Conta con ela. E cando empezamos? Muller, primeiro deixame atopar o local, non? Va a ser a envexa do sector textil. Sí. Somos tan boas coas agullas que logo teremos que montar un máster. Non é mala idea. A min o que me apetece de verdade é ser rica. Que parvadela. Non teña. Queredes?
Chegades al puño aquí, non? Pam. Xa non aturo máis. Ven por viño todos os días e goza lembrándome que nunca daré saído de caixeira. Os homes non nos queren ver ceibas. E poñenos unha tapadeira para que non escapemos disso. Por iso eu quero montar o meu propio negocio. Anxos e eu tamén estivemos pensando niso. Imos crear unha asesoría para mulleres traballadoras. Luz, podías unirte ao noso proxecto. Eu? Para que vaya? Non sei facer nada. Como que non? Tes experiencia? Quen mellor que a ti coñece as necesidades de tantas mulleres? Se deixo o traballo non teño día. Ves pronto a min. E cando fagamos cartos e aforres, buscas piso. Eu xa fun a lugar un. Espero contar coa vosa axuda para mudar. Eu non sei se a tenda me vai deixar moito tempo, Matilde, que tenda? A miña? Que tenda vai ser? Por Elvira. Por Elvira. Uy, disculpa. Non sei en que ia pensando ni para onde miraba. A culpa é miña que sempre levo a cabeza noutra sigue. Era evidente que non miraba para onde debía. Permíteme. Nunca che dixeron que tes uns ollos fermosísimos. Agora tes que me dar a oportunidade de convidarte a xantar. Se ninguén espera por ti. Non, ninguén espera por min. Ven, teño aí o coche. Acabo de mercar estas botellas que teña pensado entregarme eu sozinha. Necesito unha boa compañía. Como me dixeches que te chamas? Angustias. Vou-te extrañar. Habémonos ver pronto. Confía en mí. Ti onde pensas que vas? A ti que te importa? Todo me importa. Ti, ela, todos sodes o meu negocio. Non, xa non. Se crees que vas montar o teu negocio con esa puta, estás moi enganada. Antes mato vos as dúas. Que pasou? Esta puta que pode marchar e levarme as rapazas para montar o seu negocio. Que pasa aquí? O que falamos, o que temíamos. Saca daqui. ¿Qué querías hacer? Laura está nunha asociación de axuda a mulleres maltratadas. Laura eche o novo amor de Rebeca.
Nunca máis volverán saber de ti. Deixarante tranquila, por fin. E nós cuidaremos de ti. Se te portas ben. Prometo ante a Biblia das mulleres. Porque haberá unha Biblia de mulleres, non? E se non inventámola. Debes a vida a rapaza que estaba contigo. Chamou a ambulancia. Cando chegaron estabas case morta. Ala. Ui. Forza. E eu que sempre soñei en ir pola rúa e ver a foto da miña Rebeca en tamaño xigante, anunciando colonias carísimas ou roupa para ricos, aínda que fora roupa interior. Que idiotez. Só quería que foras o que eu nunca puiden ser. Porque eran outros tempos, ou porque non tiven a valentía necesaria. Tesme que perdoar todas as que che levo feito. Que dis? Pensabas que era o mellor para min? Nunca estiven de acordo, pero sempre te entendí. Case sempre. Xa me asustabas. Cando vou ter o honor de coñecer a Laura? Como me dan maña ao piso, empezamos hoxe coa mudanza. Vai vir tomar un café por aquí, ten que estar a chegar. Se non che importa. E non me avisas. Vai recollendo que me teño que amañar un pouco. Se nos vai ben, podes deixar a obra e botarme unha man. Ti crees? A obra deixaba de boa gana agora mesmo. Estou canso. As rapazas van que aceptar para min, pero se o negocio funciona... É porque non vai funcionar. Haiche moita mullerona polo mundo adiante. Vas pola rúa e non ves máis que mulleres grandes. De golpe empezo a ver mulleres que me sacan 2 palmos. Altas, anchas. Sí. Grandes e gordas. Estás moi guapa. O que pasa é que aquí hai moita xente. Que queres dicir? Pervertido. Que non hai nada que me guste máis neste mundo que agarimarche esta pel suave. Pois non todo nesta vida é apalpar. Tamén está a bicar. E máis cousas. Matilde. Que? Que facemos aquí? Hai moita xente. Na casa non hai ninguén. Temos todo o día para nós. Esas palabras son máis feliz que se me tocase a lotería. Non me sexas troleiro, anda. Tamén sei de outro sitio. Outro sitio? Hasta logo. Non verás. Non quero marcarte. Si o que facedes ti esas mulleres. Vou te denunciar, Alberto. Ti non denuncias nada. Cobarde. Perdóname. Perdóname. Non volverá a pasar, xurocho. Podemos empezar outra vez. Así te arrastres o meu paso, non volverei contigo. Xa non son a pitusa que me ergaches. E ti, Alberto, estás acabado. Acabado.
Segundo fontes policiais, o incendio foi ocasionado pola defectuosa instalación de gas. A casa na que se practicaba a prostitución quedou destruída, aínda que só houbo unha vítima, un home de orixe rusa que faleceu na explosión. A policía detivo a dona do bordel, acusada de obrigar a mulleres a se prostituíren contra a súa vontade. Vos non vos retrasedes cos últimos encargos, Nunca pensei ter tantos clientes. Pero aínda non nos chega para que Manuel poida deixar a obra. As cousas non se amañan dun día para outro sen traballo. Nosotras xa empezamos. E non hai que nos pare. Non somos máis que un grupo de mulleres as que nos gusta estar xuntas de cando en cando. Axudar as amigas, pouco máis. Tampouco que esteamos facendo a revolución. Pois xa podía tocar de verdade. O teu traballo no bar non é doado, Moi claro que non, Laura. Parece que os días non tan terminado nunca. Todos os traballos teñen iso, non? Ocupan as horas do día e despois non tes tempo para vivir. Vistas que últimamente os xornais falan duns accidentes moi raros. Igual non fomos as únicas que chegamos a algunha conclusión. Calcetar é máis perigoso do que parece. Hai moito que non sei nada da tía Davinia. Temos que brindar por Elvira e por Davinia. E polo Club da Calceta. Polo Club da Calceta! E outros que nin saíron nos xornais. Planificaronlo todo. Non poden deixar ceibas unhas asesinas, hai que detelas. Outras poden coller o seu exemplo. E sería a nosa perdición. A de todos acabouse. Mire, señor Rois, cando tiña algunha proba, ven e pon unha denuncia con nomes e apelidos. Vostede, por se acaso, ande con Gorio. Non se lles poñe no camiño.